No Boiro lideraron as vendas da campaña Mercanavila, superando os 3 millóns de euros entre ambos municipios. A comarca do Barbanza concentrou case un terzo das vendas da provincia, impulsando o comercio local e facendo desta iniciativa un éxito rotundo. O comercio local do Barbanza viviu unha campaña histórica coa iniciativa Mercanavila, impulsada pola Deputación da Coruña. Noia e Boiro lideraron as vendas na provincia superando os 3 millóns de euros en transaccións entre ambos municipios, máis de 2/3 do total rexistrado na comarca. Para nós superou todas as expectativas, a verdade é que estamos moi satisfeitos de como evolucionou esta campaña. É certo que se fixo, como dicía o alcalde, con cabeza e dende o corazón, non? Pero superou con creces as expectativas, foron máis de 16 millóns en ventas, máis de 93.000 bonos descargados, 1.080 comercios adheridos á campaña. Segundo os datos oficiais, Noia rexistrou o maior volume de vendas, con máis de 1,78 millóns de euros, o que representa máis do 11% do total provincial. Ademais, liderou tamén o volume de descontos aplicados, con máis de 377.000 euros, e pola súa banda, os comercios de Boiro ocuparon a segunda posición, con máis de 1,3 millóns de euros en vendas e 273.000 euros en descontos. No conxunto da comarca, Mercanavila acadou o 29% do total de vendas da provincia, un impacto directo para o comercio de proximidade e para as economías familiares. Darlle as gracias á Diputación por ese tipo de iniciativas, pola cantidade que destinou e tal como orientou a campaña, non? Xa dicía pois a dona do comercio, pois as vantaxes que tuvo esta campaña. Creo que foi unha campaña feita con cabeza, feita con corazón, e os resultados están aí, non? O establecemento Ceno Orotero foi o local máis destacado en Boiro no que respecta ás vendas con Mercanavila. A responsable Ramón Otero destacou o éxito da campaña e esperan que esta sexa a primeira de moitas máis edicións para axudar así a dinamizar o comercio local. Esperemos que esta sea a primeira de moitas campañas como esta, moitas campañas máis. É un apoio moi importante para o comercio pequeno, o comercio mediano, o comercio de proximidade, para que as tiendas sigan traballando, que a venta por internet non acabe co comercio local, que as grandes superficies tamén que nos deixen un espacio ao comercio de proximidade, o comercio mediano e o comercio máis pequeno, que iso é moi importante para dinamizar os povos. Mercanavila consolidouse así como un motor de dinamización do comercio local no Barbanza, reforzando a importancia de consumir de proximidade e fortalecendo a actividade económica da comarca nestas datas de maior movemento comercial.